Este é o primeiro seminario de Introducción a R. Comenzamos por, en primeiro lugar, unha cousa accesoria: crear unha carpeta de traballo. Isto é algo que se debe realizar sempre antes de comenzar, posto que é unha cuestión de organización. R sempre vai esperar que o que teñades estea colocado nun lugar, e ao mesmo tempo todo o que vos produza todo calquera ficheiro que cree vai ser guardado nese lugar. De aí que sea importante, de cara a estar ben organizados, crear esa carpeta de traballo e colocalo todo aí. Que imos necesitar? Se ides á web, na primeira sesión tendes que abrir un xoretario, unha colección de comandos de R que os preparei, e a colección de datos coa que imos traballar. Ademais, coloquei na web os manuais que estou usando para preparar estas clases. En particular, parece moi interesante, a parte dos que fixen eu, esta introdución en castelán empeza no que sería R básico, acercándose despois ao Tidyverse, unha forma máis moderna de traballar con R. Esa forma máis moderna xa se traballa aquí en R for Data Science. Debe ser nestes momentos o libro máis usado para introducirse en R. Se ben, penso que xa non é exactamente básico, o sea, empeza no nivel baixo, pero o nivel básico de coñecer R básico estaría aquí en R para profesionales de los datos. Entón, descargamos o que necesitamos: as chuletas e os datos. Arrastramos todo á carpeta de traballo. Este detalle é importante porque, por exemplo, en Windows tendes a confundir os ficheiros zip abertos con carpetas. O sea, aquí podes ver que é claramente diferente. E se o abrides dentro do que é o ficheiro zip, vai estar de forma temporal, entonces pode desaparecervos o traballo que estades realizando. Sempre de aviso, aparte de que vos pode dar diversos tipos de problemas. De aí que recomende sempre, recordade, arrastrar todo a unha carpeta de verdade. Ben, dentro desta carpeta hai ahora distintos materiais: as distintas chuletas, algúns datos, unha presentación, pero ademais hai un proxecto de RStudio. É que, desde o punto de vista simple, que orienta un acceso directo. E para organizar a información, ou para traballar máis organizadamente, é conveniente abrir desde aquí. Desta forma, RStudio entenderá que ese vai ser a carpeta de traballo, e aí onde queredes sair os ficheiros e onde queredes guardalos. Vedes aquí, en Files, os contidos desa carpeta. Por suposto, podría dar a cambiar se quixeres. Por exemplo, subir aquí e configurar como directorio de traballo, teríades un cartafol de traballo diferente. Ben, volverei á carpeta que vou usar. Entonces comenzamos co traballo de R. Como é a filosofía de traballo? En principio, isto é a consola. Aquí podemos escribir resultados ou operacións e ver un resultado. De todas formas, non é o habitual. Aí fanse cousas temporales que non se necesitan guardar. O habitual é traballar desde un script, un documento de R, a verse desde aquí, que se pode guardar aquí con un nome calquera, pero rematado en .r,
E aí sería onde colocaríamos o código. Executaríamoslo aquí e veremos o resultado abaixo. Ben, isto é unha operación simple. Dentro da forma de traballar de R, iríanse colocando comandos, iríanse usando datos, obtendo resultados. Todo o que arraigarde, todo o que queira conservar, vai no deixar en memoria, vai no guardar en memoria, e vaise ver nesta zona o que está colocado na memoria. Por exemplo, eu podo crear un vector. Que é un vector? En matemáticas, un vector, vedelo algo así, unha colección de números entre paréntesis. Ben, para que R o asuma como vector, hai que usar o comando C. Podes ver aquí abaixo que saca a lista de números que le acabas de proporcionar, pero desaparece. Para que o conserve, hai que asignarle un nome, por exemplo, X minúscula. Digo X minúscula porque X distingue entre mayúsculas e minúsculas. Se executo, acabame de aparecer en memoria o vector X. Se lo escribo X mayúsculo, ni idea, non sabe o que é. En cambio, X minúsculo, sí, son eses datos. Podría ver tamén colocando aquí e executando. Este vector pode facer operacións media aritmética, unha táboa, un pequeno inciso. Hai un atallo de teclado para executar, non é necesario que se vea sempre aquí. Se usades control enter, o comando xa se executa. E outra cosa máis, se colocades este símbolo, isto pasa a ser un comentario, algo para a vosa información, que pode ser moi interesante cando queres usar código que hai tempo que preparaste desde hai tempo, non recordades o que facía, e así ides anotando e documentando o que ocorre mediante comentarios. Que máis? Pois, por exemplo, un diagrama de barras. Un diagrama de barras non se lle aplica o vector directamente, senón a unha táboa construída con ese vector, e aparece na pestana plots desta zona. Antes de seguir comentando vos cousas sobre traballar con R, un comentario sobre o que é o señorio en sí. O señorio en sí está pensado como análise de datos con R. Ides aprender R, pero o enfoque, a forma de organizalo, está pensado en transmitirvos o que é o traballo de análise de datos. Análise de datos é estadística aplicada, sobre todo, por lo menos desde o meu punto de vista. Con todo, nas clases, vos cando facíades práctica de estadística aplicada, facíades exercicios, o cal está ben para entender conceptos teóricos e para acostumbrarvos a algunhas ideas. Sen embargo, no traballo real de análise de datos non se fan exercicios, o enfoque cambia bastante, sobre todo nos últimos anos, debido á existencia de bases de datos abundantes e as ferramentas de ordenador, que obligan a toda unha infraestructura e toda unha filosofía de traballo que se soe incluir dentro de algo que se chama data science. Entón, comentaríavos un pouco como é esa filosofía de traballo, como se organiza ou cales son os seus pasos, e despois intentaría adaptar as distintas clases deste seminario a estes pasos e a como se fan con R. O traballo de análise de datos empeza obviamente conseguindo os datos. Isto é unha gráfica que se quede dun dos libros o que os puxen dicindo que era a Biblia do traballo con R moderno. Entón, primeiro, conseguir os datos. Hai moitas formas de facelo. O
vosso nivel, nestes momentos de estudiantes, os datos son máis probable que os proporcione algún profesor, co cal xa tedes conseguido ou que teñades formas máis ou menos simples de logralos. Pero tamén existen cousas máis elaboradas, por exemplo, recopilalos de webs, que se chama facer web scraping, ou telos a partir de aparatos de medición, sistemas do máis variado, que incluirían esta primeira parte. Unha vez que están os datos, hai que preparalos para o estudio. Os datos poden estar repetidos, poden estar erróneos, pode haber individuos con contestacións absurdas. Entonces, o que se busca é organizalos para que teñan unha estrutura inicial ca que se pode traballar. Esta estrutura inicial pareceríase o que se fai habitualmente cunha folla de cálculo. Datos nos que cada variable está nunha columna, podríamos ver así, nomes de variables na primeira fila, e cada columna sería unha variable. Isto son TD datos, ou datos estructurados, organizados. É o que se busca ou que se pretende conseguir para empezar a traballar con eles. Unha vez que se teñen preparados os datos, que ocupan unha cantidade impresionante, ou poden ocupar unha cantidade moi grande de tempo a súa preparación e sobre todo a súa automatización hasta onde se poida, entón empezaría a etapa de análise. Primeiro, buscar as variables que nos interesan en función do que queiramos conseguir na nosa análise, ou do que estamos intentando analizar. Que variables se pode conseguir, xa sexa transformándoas, creando as novas, seleccionando algunhas apropiadas, etc. Unha vez preparadas as variables para análise, visualizar, análise gráfica, realizar gráficos que nos transmitan a grosso modo algunhas das ideas de como funciona. Finalmente, modelizar, construir un modelo que explique o comportamento dos nosos datos, que nos faga prediccións, etc. Unha vez o teñamos, temos que validalo, comprobar se funciona, e se non o fai ou consideramos que se pode mellorar, volver a empezar, ver que variables poderían actuar no noso favor, mellorar o noso modelo, volver a representar gráficamente, modelizar, etc. hasta que se consigue un resultado satisfactorio. Unha vez que temos o resultado, comunicalo, contarlo a alguén. Vos como estudiantes podrían ser os vosos profesores, pero nunha empresa pode ser o voso xefe ou os vosos clientes. Aprender a comunicar resultados estadísticos, o sea, resultados de análise de datos, sería o último paso. Unhas diapositivas que teño aquí sacadas dunha reunión de usuarios de R galegos, e saquei simplemente para comentar a grosso modo 3 diapositivas. É unha presentación de alguén que traballa en a banca. Entonces, parte do interés do que está facendo consiste en automatizar a recollida de datos, dedicar menos tempo de persoa, o tempo de traballo, e que R se ocupe de obter os datos automáticamente desde unha página web, desde unha base de datos, etc. Organizalos todo para que o faga de forma automática. Entonces, unha vez que se ten, automatizase esa parte, pásase a análise, o sea, lectura e preparación de datos, corrección de erros, buscar modelo. E unha vez que se teñen construídos os modelos, informes e aplicacións. Por exemplo, unha aplicación sería crear unha app que transmita a información de interés a persoas que non teñen un gran manexo de estadística, pero si interesan e hai capacidade para analizar os resultados. Entón, isto sería un resumen de alguén que si traballa analizando datos. Un resumen dos pasos que vos acabo de comentar. Entón, prescindimos deso e seguimos facendo a presentación do traballo con R.
Entón, seguindo o diagrama de análise de datos, imos comenzar conseguindo datos. Neste caso, imos facer algo simple, non entrar en cousas sofisticadas. E o primeiro simple será abrir datos almacenados nunha folla de cálculo de Excel. En principio non é o máis óptimo para transmitir datos, pero está por todas partes, por lo tanto interesa saber como abrilo. Se ben, o que os vou explicar é traballar con comandos. Neste caso vou facer unha excepción e vou empezar abrindo desde menú. Aquí nesta parte, en Import Dataset, permite abrir ficheiros de Excel con este formulario. Entón, abrídelo, buscades o ficheiro que corresponde. Entón, tendes aquí o que RStudio ve neses datos. Tendes aquí o nome que lle vai dar e tendes aquí a folla por defecto. Habitualmente é a primeira, colle os datos que teñades na primeira, pero podedes cambiala. Por exemplo, como a primeira é V4, vou indicar, e o que vou facer é aí colocaría o nome de como vai guardar os datos, e vou guardar como co mesmo nome do ficheiro IGBM, pero interésame, dado que é só unha folla, que teña o nome da folla. Coloco V4. Que máis cousas se poden observar? Aquí vedes o tipo de datos, primeira fila os nomes, pero despois o tipo de datos que aparece en cada unha delas. Carácter na primeira columna, numérico, doble. Na maioría das demais, estes últimos carácter. Isto, bueno, son datas, deberían de ser de tipo data. Pero estas, interpretas como carácter e estás equivocando. Por qué? Porque hai algúns textos intercalados nas súas filas, nos seus elementos. Entón, considera que se hai algún texto no medio, ten que ser carácter. Ben, que é este NA? Estes datos foron creados a partir de R e introduce algunha das súas características. Unha delas é que NA significa que aquí este individuo non ten dato nin aquí nin aquí. Entonces, que facemos? Podríamos modificar a posteriori, pero aquí hai unha casilla que nos permite facer un cambio. NA, datos faltantes. NA son os datos que faltan en R. Que tipo de texto, que tipo de símbolo se pode colocar aquí? Ou se debe colocar? Como debe identificar el RStudio que aí hai un dato faltante? Pois dicíndolle NA. Aquí poñedes NA. Isto vese máis suave e automáticamente se identifica como numérico. Se só había NA se interferindo. Unha cousa máis. Se ven, isto estás abrindo con menú, o menú que fai é usar un código. Un código que os aparece aquí escrito, por se queredes copiar. Eu copio e agora poderíades importar. Entonces isto que os aparece, unha colección de columnas de variables. Entón, eu pego o código e comento vos dúas cousas. Primeiro, ReactXL, para abrir o ficheiro usa un paquete que se chama ReactXL. É un paquete que hai que instalar, non ben instalado co R básico. E despois hai no que cargar a memoria con libre. Unha vez que está instalado no disco duro, se vos queda aí para as novas ocasións, pero non en memoria. É necesario cargalo cunha libre para poder usar. Despois, estou dicindo V4, chámalle V4 o obxecto que se consigue con este comando. Reaccessel o ficheiro IGBM tal na folla de cálculo V4, indicándolle que os NAs, que os datos ausentes faltantes son co texto NA. Entón, podese volver a abrir o menú, pero é moito máis cómodo facelo así. Tiña dúas follas de cálculo máis, o sea, dúas follas máis naquele libro, que eu sei que se chamaban L7
LUN7 e M8 e simplemente facendo estes cambios xa as podo ler. Martes 8, venres LUN7. De aí que se use o código a primeira vez por non andar memorizando, perdón, que se use o menú por non andar memorizando estes códigos, pero despois non tiña maior sentido porque acabase antes trasladando todo a código, de ser posible. Gardo. Entonces o seguinte é saber que tipo de estructuras son as que acabo de abrir. As estructuras en R son importantes porque cando queremos aplicar un comando, cada comando só se pode aplicar algún tipo determinado de estructuras. Entonces, diferentes estructuras teñen distintas propiedades e poden dar problemas con uns comandos e con outros non. De aí que sea interesante o que teñamos entre mans. Unha forma de sabelo, bueno, podese saber en menú, simplemente marcando aquí, vese xa unha idea xeral bastante amplia. Pero tamén con comandos str, estructura, dinos que unha estructura de clase, estas tres, con 150 observacións, ou sea, filas de 8 variables, e as variables son estas, con estas características numéricas ou carácter. Entón, resumindo, esta clase é unha estrutura que se chama Tibia. É unha estrutura moderna, no sentido de que foi creada non hai moito tempo para mellorar o que eran as estruturas antiguas. Nese sentido, é unha evolución do que se chama un data frame. Un data frame é unha estrutura clásica que aparece por todas partes e que se pode describir como unha colección de variables. Unha colección, o que se ve aquí, unha colección que ten uns nomes de variable e despois unha colección de columnas, cada unha delas cos datos dunha desas variables. Podese ver tamén desde aquí unha parte dos datos. Esta forma de velo, que é cómoda, está producida por ser unha estrutura tipo Tibia. Se fose un data frame non tería unha visualización tan clara. De feito, é unha das ventaxas de traballar con estas estruturas modernas. Inconveniente, pois hai comandos que non funcionan ben con Tibia. É mellor manexar estruturas máis antiguas. Por eso, dado que para o que imos facer non é unha ventaxa especial ser un Tibia, vamos cambiar o tipo de estrutura. Decímoslle que considere V4 o Tibia como unha estrutura de data frame. Ahora, se executamos o V4, o que sai é totalmente distinto. Intenta sacar todo o conxunto dos datos. Obviamente isto creouse ou diseñouse cando non había tantos datos como agora, de que se inventasen as estruturas modernas, ou se estean a inventar. Ben, entón, como acceder aos datos contidos dentro destas estruturas, dentro dos data frames? Para explicarlo, imos comenzar por unha estrutura máis simple. Tamén está por todas partes, está incluso dentro dos data frames, que sería a estrutura de vector. Un vector de matemáticas sonamos, bueno, como que xa comentei aquí arriba. Pero cada columna do data frame tamén ten un vector dentro. Como se extrae? Pois, por exemplo,
chamolle vector, podría chamarlle de outra forma. Entón, nome do data frame, dólar, para indicar que quero extraer unha das columnas, e como son datos de bolsa, UL é a cotización do día. Entonces, así creo un vector no cal está a última cotización de cada valor en bolsa no venres día 4. Ben, como acceder a algún elemento en particular? En matemáticas, recordades que o que se poñía era o seu índice, x1, x2, x3, etc. Aquí é algo equivalente, pero o seu índice escribes entre corchetes. Eu quero o cuarto valor guardado no vector chamado vector. Entonces poño entre corchetes número 4. O cuarto dato é 20,93. Ben, que pasa se quero sacar máis de un dato? Por exemplo, todos os datos do vector desde o primeiro hasta o décimo. Se eu escribo isto, é unha forma abreviada de escribir todos os números desde 1 hasta 10. Podedelo executar e ver que efectivamente R entende eso. Claro, eso podedelo colocar dentro dos corchetes. Entonces R entende que queredes os 10 primeiros valores, as 10 primeiras posicións do vector. O sea, estas. Ben, operacións. R traballa varias operacións globalmente con vectores. Por exemplo, 1 dos puntos 10, todos os números desde hasta o 10, podría ser considerado como un vector tamén, aunque non lle deamos un nome. Entonces podemos multiplicalo por 2 e obteríamos todos os números pares. Non é necesario poñerlle corchetes, pero para min é cómodo porque me despista menos. Se executades, tendes os 10 primeiros números pares, 2 por cada número desde 1 hasta 10. Podes facer o mismo para calquera vector, e o resultado que se ten é os valores dese vector multiplicados por 2. Hasta ahora sacamos os elementos do vector que están seguidos. Se queremos sacar valores que non estean seguidos, temos que introducirlle o que se chama un vector de índices, o sea, unha serie de números ou outra cousa que indiquen posicións. Neste caso, posición 6, 9, 1, 5, metidas con comando C, un vector. As posicións 6, 9, 1 e 5. Podelo comprobar se queredes a 6 e 9,3 tal. De acordo? Pero dentro dun vector tamén se poden introducir un vector de índices con un nome. Por exemplo, eu creo outro vector que chamo hola, executo, teño un hola en memoria e podo indicar a vector que quero coñecer os seus datos nas posicións indicadas por hola, que serían estas. Coñecer o que dentro dun vector tamén pode coñecer as propiedades dos seus valores. Eso pode conseguir con comando summary. Summary é un comando xenérico, cambia en función da estructura a que se aplica. Entón, para o vector, o que proporciona é un resumen do cálculo, de cálculos, o menor valor, primeiro cuartil, mediana, media, terceiro cuartil e máximo. Se en lugar de aplicarlo a un vector o aplicamos a un data frame, fai o mismo para todas as columnas numéricas, mentres que coloca un resumen ou unha táboa para as
variables cualitativas. Unha posibilidade que temos para extraer elementos dun vector é seleccionalos en función dunha condición, aplicando o que se chama unha operación lóxica. Unha operación lóxica é mirar se algo é certo ou non. 6 é maior que 3? Sí. Resultado, true. 3 é maior que 6? False. Entonces isto é o que se denominan operacións lóxicas. Unha operación que dá como resultado algo, un falso ou un certo. Pódense aplicar estas operacións, en vez de facelo de unha en unha, aplicarlo a todos os elementos dun vector. Por exemplo, todos os elementos do vector que sean menores que a 10. Se o executades, obtedes unha lista que indica en cada posición se o valor que ocupa é menor que a 10 ou non. Isto permite elaborar filtros máis ou menos complexos. Por exemplo, podo filtrar os datos de vector e extraer. Isto é a condición, a operación lóxica. Pero se o aplico dentro de corchetes, actúa como un filtro. Saca solo aqueles valores de vector que sean menos que a 10 e ignora os demais. Así como se poden ir creando filtros de diferente tipo. Por exemplo, engadindo outra operación lóxica, AND. Isto, vectores menos que a 10 e vectores maiores que a 5. Filtrar según esa condición. Se executase solo isto, apareceríame trues e falsas. Pero ao executalo dentro dos corchetes de vector, obteño aqueles valores que cumplen as dúas condicións á vez. Entón, isto é unha das operacións lóxicas que hai. Sería a intersección. Isto é isto. Outras posibilidades, pois o equivalente a unión. Isto ou isto. Por exemplo, vector maior que a 10 ou vector menor que a 5. Se se cumpre algunha destas cousas, que me seleccione ese valor. Podemos ver, todos estes valores cumplen esas dúas condicións. En realidade están fora do intervalo 5-10, o sea, por encima de 10 ou por debaixo de 5. É outra operación lóxica. Tendo en conta esas ideas e tendo en conta tamén que temos un obxecto V4 cotizacións do Venres 4 e outra cotización M8 cotizacións do Martes 8, poderíamos facer extraer os nomes daquelas cotizacións que aumentaran o seu valor entre o Venres e o Martes. O sea que a diferencia do seu valor de cotización o Martes menos a do Venres sea positiva. Os datos tanto do Venres como do Martes están dentro dunha estrutura de data frame. E interesa para facer cálculos solo unha das columnas, a que ten a última cotización do día. O que me interesará será ver en que casos as diferencias son positivas. Entón, o primeiro que fago é extraer esa columna. No caso de V4 xa teño extraída, chamada de vector, pero logo non facer con Martes. Teño un novo vector e agora xa podo calcular a diferencia entre o segundo día e o primeiro. Dado que o que pretendía era ver cales eran as empresas que teñan diferencia positiva, necesitarei facer unha operación lóxica, ver en que casos esa diferencia é positiva. Por suposto, eso só me sae resultados lóxicos,
pero podo aplicarlo o que queira. En particular, eu sei que a primeira columna tanto de M8 como o de V4 son os nomes das empresas cotizadas. Entón podo aplicarlo a ese vector M8 que a columna nome. Corchetes, eso filtrarme só aqueles casos nas que a diferencia entre os dos días é positivo. Executo e estes son. Ben, hasta ahora xa vimos como extraer elementos dun vector. Como facelo con dataframe? A filosofía é a mesma, solo que un dataframe ten filas e columnas. Entón podes pensar nela como unha matriz que tamén ten filas e columnas. Non é a mesma estrutura, posto que unha matriz tamén é unha estrutura de R máis simple. Un dataframe é máis complexo. Pero, sen embargo, a hora de extraer elementos, pensadeo como se fose unha matriz. Poñedes primeiro un número para a fila e despois un número para a columna, separado por coma. Vedes aquí este valor, podedelo comprobar. 14, cuarta fila, perdón, cuarta columna, coinciden. Entón, a estrutura, unha das diferencias é que un dataframe vai ter dimensión. O sea, se lle aplicades este comando, divos que ten dúas dimensións, a das filas 151 e as columnas 8. Mentres que se lle facedes a un vector, digamos que nada, que non a ten. Entón, que máis se pode, ou que máis formas de extracción de elementos temos? Aquí víamos que dos valores, un para fila e outro para columna. Que pasa se non poñemos o valor da columna? Pois que o que se extrae é unha fila, e ao revés, se non poñemos o valor da fila, o que se extrae é unha columna. Podemos combinar outras formas de introducción de índices. Podemos poñer un vector variado, pero para que sea o exemplo vou poñer as 120 primeiras filas. Este é o resultado. Un detalle máis na forma no que é extraer elementos de un dataframe. Aquí estamos traballando con un corchete. Eu podo poñer solo un número e vai me extraer a columna cuarta. Ben, pero podo facelo desta maneira. En vez de poñer un corchete, poño 2. Tamén extrae a columna cuarta, pero con unha estrutura diferente. Podémoslo comprobar. Se eu poño solo corchete, o que estou producindo é un dataframe máis pequeno. Separo unha parte do dataframe. Dataframe dunha sola columna, que corresponde ca cuarta columna de V4. Sen embargo, se eu poño dos corchetes, a estrutura cambia. Agora é simplemente o vector, os elementos que estaban dentro do dataframe, non a estrutura. Non me mantén a estrutura, senón que extrae o seu interior. É o mismo que se fai con esta expresión usando dólar. A estrutura que se produce tamén é un vector. De aí esta diferencia é importante entre un corchete e dos corchetes. Un solo corchete mantén a estrutura de dataframe ou de lista, que é outra estrutura que é ese tipo de
de diferencia, mentres con 2 extrae o que haxa dentro dele, no caso da DataFrame un corchete. E con isto remata o primeiro día de seminario da introducción R. Solo un pequeno detalle: cando non tendes fallos, se apretades nesta libreta, podes obter un resumen do traballo do día. Eu saquei non HTML, pero si é factible sacalo en Word ou en PDF se tendes LaTeX aí instalado.